Que tal? Moi boas tardes. A mañá deste 26 de decembro foi tráxica en Galicia coa aparición de 3 persoas mortas nas súas vivendas. En Mugardos apareceron os corpos dun pai e do seu fillo nun cuarto da súa casa. Había sinais de incendio, así que pensan que morreron intoxicados polo fume. E outro caso aconteceu nunha casa de Mourente, onde atoparon o corpo calcinado dun home. En Huelva, a detención dun dos fuxitivos máis buscados en España déixanos esta imaxe impactante. O detido saía en coche da nave en que se agochaba na localidade de Cartalla cando paraba a policía. Estaba dende novembro na listaxe dos 10 máis buscados. Ten pendente unha condena de 41 anos de prisión por un dobre asasinato. No político, o Goberno remata o ano cos presupostos prorrogados e o anuncio de levar uns novos ao Congreso no primeiro trimestre do ano que ven. A ministra de Facenda di que os está negociando cos grupos. O líder da oposición considera que a legislatura está esgotada. Estoy discutiendo con los diferentes grupos políticos, me encuentro a disposición para poder hablar de las cuentas públicas y, por tanto, nuestra idea es presentarla lo antes posible. Yo estoy convencido que el año 26 finalizará la época de Sánchez. Es que España no aguanta más esta situación de tensión política, de polarización fabricada desde el propio gobierno. Ollo coa ameaza que lanza Renfe. Di que os billetes poden subir entre un 10% se ten que compensar os usuarios polos atrasos. O Congreso aprobaba as indemnizacións co voto en contra de PSOE e Sumar, e o Ministerio de Transportes anunciaba un recurso para frealas. Bueno, pois, se finalmente se aplican, o presidente Renfe advirte de que serán os viaxeiros os que as paguen. Máis infraestructuras, a autovía que vai de Sarria ata Lugo avanza coa licitación do último treito que enlaza a Pobra de San Xiao con Nadela. 13,5 quilómetros polos que a diario pasan máis de 8.000 condutores. Seguimos vertebrando Galicia e procurando que unha porcentaxe moi alta da súa poboación, máis do 90%, este unha estancia moi curta de vías de alta capacidade, que cada vez será máis este tipo de vías, autovías e ademais libres de peaxe. Tamén avanza a peonalización en Ourense cidade. Media dúcia de rúas do centro son peonís dende hoxe, aínda que moitos non se decatan e seguen circulando por elas. Pero ollo, porque a multa é de 200 euros. A portada do Telexornal Mediodía traemos as imaxes do sur de California, onde seguen en alerta polas inundacións. As chuvias torrenciais anegaron barrios enteiros nos Ángeles e outras localidades dos arredores. E milleiros de condutores quedaron atrapados nas estradas en pleno Nadal. Un día despois de abrir os agasallos de Nadal, chega o tempo dos cambios e das devolucións ás superficies comerciais. O erro máis frecuente de Papá Noel ten que ver cos talles da roupa e do calzado. Nos deportes nesta semana de Nadal manda o baloncesto, con protagonismo pro Río Breogán. O equipo de Lugo non está de vacacións precisamente, esta mañá puidémolos ver no adestramento. Mañá xogan en Badalona ante o Juventude e o luns reciben no Pazo o Baskonia. 2 partidos que poden determinar o signo da temporada. Nas próximas horas os ceos estarán despexados en boa parte de Galicia. As nubes quedarán no litoral e na provincia de Ourense. Temos vento do sueste e as temperaturas máximas sen cambios. Xa llelo dicíamos no inicio deste Telexornal Mediodía, hoxe está sendo un día tráxico en Galicia. 3 persoas apareceron mortas nas súas casas. 2 homes, pai e fillo, morrían en Mugardos a consecuencia do fume dun incendio. E outro home en Pontevedra, ao parecer, electrocutado. Estamos en directo neses 2 puntos para coñecer a última hora e empezamos o relato en Mugardos, onde as 2 vítimas da traxedia eran, ademais, Alejandro, persoas moi novas. Si, as vítimas tiñan 21 e 49 anos e o achado dos seus corpos foi a raíz da alerta que deu unha familiar que non sabía nada deles dende o pasado 24 de decembro. Ata aquí desplazáronse os servizos de emerxencia que viron signos claros de que acontecerá un incendio nesta vivenda, signos que se poden ver a simple vista dende fora, e atoparon os 2 corpos no interior dunha habitación. Agora estáse a investigar cal puido ser a causa dese incendio, e a causa da morte estará determinada pola autopsia, pero todo parece indicar que foi por inhalación de fume despois de
dun incendio que comezaría nun sofá. Ata aquí desplazáronse os servizos de emerxencia e hoxe esta localidade está totalmente conmocionada, unha localidade na que se decretaron 3 días de loito oficial. Joder, 21 anos, Dios mío, tío. A reacción deste familiar resume o sentir dos veciños de Mugardos ante a traxedia coñecida esta mañá. O Concello decretou 3 días de loito oficial. Estamos abatidos, ha sido un suceso que nos ha conmocionado, un padre y un hijo con una edad muy joven que nos han dejado, un incendio fatídico que solo se incendió por dentro, por fuera aparentemente no hay señales de humo ni señales de nada. Es una pena, no sé cómo pudo pasar. Él estaba separado, vivía aquí con su hermana, pero seguro que vino el hijo aquí ahora a pasar las navidades con él, me imagino. Os corpos das vítimas, un pai e un fillo de 49 e 21 anos, foron localizados nun dos cuartos da vivenda, escenario dun incendio que se iniciou na sala e se apagou só. Parece que todo aconteceu na zona dun sofá. Os gases dese incendio foron por toda a vivenda e foi un pouco que provocou o tráxico desenlace. Pola cantidad de gases que houve nunha entrada de aire fresco, xa estaba autoextinguido. No es un fallo eléctrico, por lo menos es lo que parece al principio, y puede ser ocasionado por cualquier detonante que inició una ignición de fuego que se propagó de forma muy rápida. Segundo o alcalde, ese detonante puido ser unha cabicha mal apagada. Con todo, o caso está xudicializado para intentar esclarecer os feitos a través dunha investigación. Imos agora ata o outro punto informativo, a parroquia de Mourente, en Pontevedra. Un veciño decatouse de que unha casa tiña unha fiestra queimada e cando entraron para ver que pasara, atoparon a vítima, María. Sí, concretamente foi un familiar o que esta mañá veu visitar ao home de 57 anos que vivía só nesta casa que van ver agora mesmo en directo no lugar da Condesa aquí en Mourente. El tamén se percatou de que esa fiestra que estaba queimada xusto pola parte de atrás que están vendo agora mesmo en directo. No interior, ao acceder á vivenda, atopou o cadáver do home calcinado. A Policía Nacional xa abriu unha investigación para esclarecer as causas de feito. Aquí estivo traballando ata hai uns minutos un equipo da Policía Científica recabando probas, pero a falta de que rematen coas pescudas, os primeiros indicios apuntan a que se puido tratar dunha morte accidental. O home puido sufrir unha descarga eléctrica. Investigan agora se a orixe puido ser a explosión dun microondas. Ao parecer, os veciños viran onte saír da vivenda como unha especie de chispazo, pero non lle deron importancia. Como dicimos, a Policía Nacional xa abriu unha investigación para esclarecer este suceso. Todo apunta a que pode tratarse dunha morte accidental e que o home puido sufrir unha descarga eléctrica. Este tipo de accidentes domésticos e os incendios aumentan nesta época tamén fora de Galicia. En Tenerife morreu esta madrugada unha parella no incendio da súa vivenda e en Alaurín el Grande, en Málaga, están de loito oficial polos 2 menores que morreron onte. Arredor das 6:30 desta mañá, o Centro de Emerxencias de Canarias recibía unha chamada de alerta por un incendio na localidade tinerfeña de La Matanza de Acentejo. Os bombeiros lograron atallar as lapas na vivenda e sacar a un home e unha muller que estaban en estado inconsciente. Os efectivos sanitarios practicaron esas manobras de reanimación, pero non lograron reverter xa a parada cardiorrespiratoria de ningunha das dúas vítimas. Polo momento descoñécense as causas do incendio que queimou por completo a vivenda. Isto acontecía só 24 horas despois do sucedido en Alaurín el Grande. Neste municipio malagueño seguen consternados polo incendio que na madrugada do día de Nadal provocou a morte de 2 adolescentes de 15 e 16 anos. Os 2 estaban no piso superior dunha casa da que non podían saír polo incendio que se desatou na planta baixa. Os veciños alertaron a emerxencias de que había persoas atrapadas, pero os bombeiros só puideron rescatar os seus corpos xa sen vida. Todo apunta a que o lume se desatou por un posible curtocircuito na planta baixa e se estendeu rapidamente a toda a casa pola gran cantidade de material inflamable que había nese baixo. Páxina política, o Goberno ten xa listos os novos orzamentos, quere presentalos no Congreso antes do mes de marzo, pero o que non ten aínda son os votos necesarios para aprobalos, María Cheda.
Iso é malia ter as contas xerais prorrogadas por terceiro ano consecutivo. O Goberno insiste, teñen os presupostos listos e agora tocan negociar. Confían en aprobalos no primeiro trimestre do ano, pero non asemella doado pola falta de relación con Junts e tamén polas novas exixencias de Esquerra Republicana de Cataluña. Dende o Partido Popular non confían nesas contas, pero si ven preto a de Pedro Sánchez din que o 2026 vai ser o ano do cambio despois dun 25 que describen con 3 palabras: corrupción, parálise e retroceso. Los tengo elaborados y los estoy trabajando con los grupos parlamentarios. A ministra de Facenda quere repetir esta imaxe no primeiro trimestre de 2026. Se vai poder dependerá de moitos factores, que se adianten ou non as eleccións andaluzas ou que chegue a un acordo cos socios habituais. Se están haciendo todos los trabajos necesarios con la discreción y el, permítame, ese perfil bajo que requieren estos trabajos minuciosos. Esquerra mándalle recado. Quien debe demostrar que los quiere, los presupuestos, es el Partido Socialista. E marca as liñas vermellas. Son como mínimo dos, el modelo de financiación y la capacidad de recaudar el IRPF. Con Junts as relacións saltaron polo aire, pero na Moncloa queren ver o vaso medio cheo. Yo espero que cuando llegue el proyecto de presupuesto y el modelo de financiación autonómica, también Junts pueda votar a favor. No PP fan outras contas, ven a Pedro Sánchez máis preto dunha imputación. Yo desde luego no lo descarto. Si descartan que repitan a Moncloa, habrá un cambio político en España. Para Feijóo, o país está nun punto de non retorno. Es que España no aguanta más esta situación de tensión política. De momento, o Goberno comezará o ano cunha nova prórroga dos orzamentos de 2023. A SEPI, que é a sociedade que xestiona a participación do Goberno nas empresas, autorizou os pagamentos da aeroliña Plus Ultra en Xibraltar e Suiza con cartos públicos, segundo unha información a que tivo acceso El Mundo. Esa información confirmaría os préstamos da aeroliña que a Fiscalía Anticorrupción considera delitivos relacionados con actividades de branqueo de altos cargos chavistas. En plan Isabel Preisler. Hoy os voy a hacer un pequeño house tour por el Palacio de la Moncloa en plan Isabel Preisler. Acompañadme. O presidente do Goberno lanza en redes sociais este vídeo no que ensina partes do Palacio da Moncloa. Amos á sala onde se celebra o Consello de Ministros. Pedro Sánchez chamalle o percorrido que fai por Moncloa House Tour e di que vai facer ese percorrido como se fose Isabel Preisler. Acaban de escoitalo vostedes. O presidente pide aos usuarios de redes que lle deixen comentarios e que está disposto a ensinar outras partes de Palacio. Lo que hoy llamamos el edificio del Consejo de Ministros. Y podéis simplemente googlear y veréis... En Extremadura, a gañadora das eleccións, María Guardiola, arranca a rolda de contactos co resto de partidos. O PSOE afronta as próximas citas electorais colocando as figuras máis visibles do Goberno á cabeza. Trata así de mobilizar os votantes de esquerdas. Para nosotros, nuestro rival político no es la derecha, no es el Partido Popular, es la propia abstención. A número 2 do Goberno, candidata en Andalucía, e a que foi voceira do Executivo para as eleccións de Aragón do 8 de febreiro. 5 socialistas rexeitaron acompañala na lista por quedaren fora dos postos de saída. Alí, a candidatura da Chunta Aragonesista lidera o seu deputado no Congreso, Jorge Puello. Culpan a Podemos de abortar unha candidatura de unidade da esquerda. El juego de tronos de Madrid que existe a día de hoy. En Extremadura, Guardiola se abriu negociacións con Vox para a súa investidura, unhas conversas que Génova segue de preto. Le corresponde gobernar, eso sí, tener la cintura y la humildad para llegar a acuerdos que faciliten la legislatura. A xestora que tomou o control do PSOE na comunidade evita pronunciarse sobre a abstención que lle piden algúns socialistas como o expresidente Ibarra. No se lo vamos a ofrecer. Tiene que ser la señora Guardiola quien tome la iniciativa. ¿Quién quiere que sean sus socios? Agardan por unha chamada da candidata do PP que polo momento, din, aínda non se produciu.
Aquí en Galicia, Partido Popular e BNG votan a favor de reprobar a José Tomé. A curiosa alianza acaba de producirse no Concello de Lugo, onde os nacionalistas se sumaron a unha proposta do PP que expresaba a solidariedade coas vítimas que denunciaron acoso a Tomé, e criticaba tanto a actitude de Tomé como aos cargos socialistas por considerar que non actuaron con contundencia. O BNG exixe a renuncia inmediata de Tomé como presidente da Deputación e alcalde de Monforte, e os socialistas votan en contra. Argumentan que a proposta popular non formulaba unha condena xeral e sen excepcións de todas as condutas de acoso. Se vostedes son viaxeiros, usuarios especialmente de tren, tomen nota, porque malia que o Congreso aprobou mellorar as indemnizacións por atrasos nos trens de alta velocidade, o presidente de Renfe carga contra esa orde e asegura que é inconstitucional, inaplicable o 1 de xaneiro. Di que lle custará a Renfe 125 millóns de euros e que se vai traducir directamente nunha suba das tarifas. Se nos quieren imponer condiciones que no son simétricas con el resto de operadores y que son 3 veces más exigentes, y la única justificación que se ha dado a esto en la ley es que es una mejora técnica. As obras da última fase da autovía Lugo-Sarria comezarán a mediados de ano. O desdobramento do treito entre Nadela e a Pobra de San Xiao mellorará as comunicacións e a seguridade dos veciños do sur de Lugo. Con ese obxectivo, Gloria, se fan as obras. Sí, cada día uns 8.000 vehículos circulan por esta estrada que está ás miñas costas. A Xunta prevé iniciar este verán as obras para converter en vía de altas prestacións o treito entre Nadela e a Pobra de San Xiao. Será o último paso para que a autovía entre Lugo e Sarria sexa unha realidade, unha infraestrutura que vai mellorar as comunicacións do sur da provincia de Lugo e da que se van beneficiar uns 100.000 veciños. O desdobramento do segundo e último treito da autovía Lugo-Sarria vai comezar a mediados de 2026. Son os 13 kilómetros comprendidos entre a rotonda de Nadela e a Pobra de San Xiao. A Xunta vai investir case 40 millóns de euros no desdobramento deste treito, que vai acurtar os tempos de viaxe e mellorar a seguridade. Non só en canto a comodidade, non só en canto a rapidez, sobre todo en canto a seguridade, creo que as vantaxes entre ter unha carretera convencional, como había no seu momento, ata chegar unha autovía como imos chegar cando estén rematados, creo que é un paso importantísimo. A Xunta estima que uns 100.000 veciños se van beneficiar da nova infraestrutura. Seguimos vertebrando a Galicia e procurando que unha porcentaxe moi alta da súa poboación, máis do 90%, este unha estancia moi curta de vías de alta capacidade, que cada vez será máis este tipo de vías, autovías e ademais libres de peaxe. O primeiro treito da autovía Lugo-Sarria, o que une a Pobra de San Xiao con Sarria, abriuse ao tráfico no 2022. Un risco que vai en aumento nas estradas é a presenza de animais que xa provocan case a metade do total de accidentes en Galicia. Fixámonos nos datos que se acaban de publicar en concreto na provincia de Ourense porque son indicativos do panorama. No que vai de ano houbo 1.627 accidentes, provocaronos os animais, sobre todo xabarís. Ollo, porque falamos de 135 cada día. E a falta de pechar este ano van 283 máis que en todo o ano pasado. E aínda en Ourense, neste caso na cidade, hoxe entrou en vigor a zona de baixas emisións no centro que proíbe pasar os coches en distintivo ambiental. Ademais, varias rúas pasan a ser totalmente peonís. A pesar do risco de multa, os coches continúan pasando. Alberto. Dende hoxe está prohibido circular por esta rúa céntrica de Ourense, a rúa Bedolla, é zona peonil, así o marca o sinal situado na marcha dereita, aínda que a maioría dos condutores non perciben esta prohibición por a costume de que habitualmente o facían por este lugar. A multa é de 200 euros. Tamén a partir de hoxe, os vehículos de gasolina de antes do ano 2000 non poden acceder á zona centro, nin os vehículos diésel do ano 2006 para atrás. Nese caso, non hai sanción, será percibimento ata o vindeiro mes de maio. Malia que hoxe entraba en vigor a peonalización de varias rúas no centro de Ourense, a circulación de vehículos por elas foi a habitual por desinformación, por descoñecemento ou por confusión entre os condutores. Porque yo me enteré por el peluquero que se lo dijeron, pero no tenía ni idea.
Non bicho sinal ni nada? No, para nada, en ningún momento. Aquí todos os coches pasan como un día cualquera, non hai ninguna novedad. Pasan coches todos seguido. E é que polo costume de circular habitualmente por estas rúas a maioría dos condutores non se percataron do sinal que establece a prohibición. Eu non o vin, eu só sei que subín no autobús na línea 6 que vai a Residencia e depois vin tamén o 5 que vai a Ceboliño, están facendo o mesmo itinerario e vexo que os coches particulares tamén siguen facendo o mesmo, non sei cando empezará a exercer o tema, non o sei. Siguen pasando coches, e non se van dar de cuenta e dice que multan a partir de hoy, a veremos se é verdade, non o sei. Circular por estas rúas considérase desde hoxe unha infracción e ten unha sanción de 200 euros. Por iso, e para que os condutores sexan máis conscientes da prohibición, os técnicos do Concello estudaban esta mañá a instalación de novos sinais de prohibición máis visibles. E se nos fixamos nos peóns, un mal hábito que moitos comparten é o de ir mirando o móvil mentres camiñan pola rúa. Aumentan os accidentes relacionados coa falta de atención e búscanse xeitos para poñerlles precisamente freos a velá. Atravesar a rúa mirando o teléfono, mirando o chan, convértenos no que se chama peóns zombies, vulnerables e tamén sancionables, porque cruzar distraído pode custarnos a vida ou unha multa de 80 ou 200 euros. Os peóns tecnolóxicos aumentan. De feito, 4 de cada 10 persoas que foron atropeladas ían mirando o teléfono móvil. Unha posible solución que xa se instalou en varias localidades de España e tamén do estranxeiro é colocar no chan luces LED vermellas ou verdes para que os semáforos verticais tamén se poidan ver baixo o chan cando pisamos. É algo que están pensando facer neste cruzamento daqui da Coruña. Estamos na praza de Pontevedra e do que se trataría é de poñer esas balizas luminosas nestas dúas rúas, que son en total uns 50 pasos. A curvatura do pescozo e a ollada fixa na pantalla do móvil son os trazos máis característicos dos chamados peóns tecnolóxicos. Es que ir así, mira para adelante, ¿no? Moitísimo, principalmente a chavalada toda que se pon a cruzar e tens que parar co coche, non atenden. Porque co móvil na man, difícil atender o que temos que atender na rúa. Porque a veces tropezan que a xente non se enteran. E moita xente tropeza con as cousas, sí. Podes caer ou te poden atropellar, que iso é bastante máis peligroso. Andar mirando o móvil é xa a causa principal de atropelos nas vías urbanas, un hábito que xera constantes situacións de risco. Sí que bien cruzar un paso de peóns, un coche de feito da policía, a persoa que iba cruzando polo paso de peóns non velo e ter que frenar en seco, sí. Justamente a mí mirando el móvil, la chica que estaba conduciendo no se dio cuenta y me frenó, vamos. Así que nas cidades empezan a proliferar medidas de protección que poidan captar a atención deses distraídos, como as balizas luminosas. Colócanse a ras do chan para que as vexan se van coa cabeza agacha. Así non sei se verán, porque a chavalada, olvídate. Pareceme ben, supoño que todas as medidas son unha boa opción, o que pasa que, creo que é máis ben problema noso que vamos desconectados do mundo. Os menos concienciados terán unha axuda para cruzar nestes pasos no centro da Coruña e o carón de 2 centros educativos. Van instalar aquí eses sistemas de seguridade para alertar os peóns zombies. Precisamente hoxe en Arzúa unha persoa cruzaba por un paso de peóns cando o levou por diante unha furgoneta e quedou ferida. O accidente ocorreu pouco antes das 8 da mañá na estrada nacional que une Lugo e Santiago, a altura de Boente, en Arzúa. Un home cruzaba este paso de peóns cando atropelou unha furgoneta. O golpe sentiuse nas vivendas próximas. Estábamos na cama, oímos un golpe, levantámonos e vimos que estaba o señor aí tumbado. E claro, baixamos e estaba a señora que lle dou o golpe. O primeiro que fixeron foi chamar a ambulancia e logo foron buscar a muller do home atropelado. Cando cheguei aí xa estaba no chao, xa. Pero el di que aquí, o golpe aquí no ombreiro, un pouco na cabeza. Segundo asegurou a condutora da furgoneta, no momento do impacto non se decatou de que atropelara o home. A chica díxonos que ela que notou o golpe, chegou aí arriba e dou a volta para ver que pasaba, porque ela non se dou nin cuenta de que lle dera ao señor.
Os veciños creen que o problema é a falta de visibilidade que hai de noite no paso de peóns. A iluminación aí pois é moi escasa. Si aí sumamos a que a veces as velocidades tamén son un pouquiño máis fortes, pois é unha zona peligrosa. Agora agardan que o seu veciño se recupere axiña das lesións. A ambulancia levouno para que recibise asistencia sanitaria. Un dato económico, cada ano que pasa gastamos máis en pensións. En decembro, de feito, batemos outro récord. A factura das pensións foi de 13.750 millóns de euros, case un 6% máis co ano anterior. Nunha semana, o próximo 1 de xaneiro, entra en vigor a revalorización das pensións pro ano que ven. E xa saben que van subir o 2,7%. Falamos tamén dun tipo de empresas que se consolidan en Galicia. Son as que se dedican a facer sustitucións nas granxas. Grazas aos seus servizos, gandeiros poden dispoñer dese tempo que case sempre lle é moi escaso. Venga, vaite metendo as vacas, Diego. Na empresa de Manuel encárganse de dar todos os servizos para que os gandeiros teñan días libres. O noso traballo é facer pois que os gandeiros poidan vivir mellor, ter días libres e ahora no Nadal pois disfrutar da familia. Estes días traballan nesta granxa de Cerceda que pertence a 6 socios. Entre eles reparten os labores para poder librar, pero hai veces que descansan todos e contratan os servizos da empresa de Manuel. Pois fechas señaladas, como, por exemplo, o 24, por exemplo, hoxe, ou o 25, o día de Nadal, e o 31 é o día 1, día de Reyes, pero son fechas señaladas 15 a 16 de agosto. Este tipo de negocios consolidas en Galicia. Os gandeiros botan mandeles para moitos labores. Nós damos servicios desde horas hasta meses completos, é dicir, adaptámonos sempre á necesidade do gandeiro. Se é unha granxa que necesita un día puntual porque vai ir a unha festa ou unha boda, faiselle. Se é unha granxa que non necesita que lle veñamos a ordeñar, pero si que lle fagamos traballos pois de facer máis camas, sacar esterco, atender un robot, faise por horas. Queren darlles os gandeiros todas as facilidades e eles agradeceno. Moi ben, así polo menos este é xa algo de vida, que haxe xente que veña a traballar, porque senón non tiñas tempo, nin vacacións, nin tempo libre. Algo necesario e non só en Nadal. Es muy raro verla y es muy divertido, o sea, es algo muy bonito. Y parecía que iban a caer un par de copos e parece ser que sí. Temos o día libre, vamos a aproveitar. E é que toca aproveitar porque non pasa a miúdo. A neve callou a 500 metros de altitude, mesmo en cotas máis baixas. Por exemplo, nos concellos de Covelo ou da Cañiza, ao sur de Pontevedra. Nos minutos vemos outros puntos que se tinguiron de branco neste día de inverno. Antes imos cos sucesos, a Policía Nacional detivo en Huelva un dos fuxitivos máis buscados en España. José María Pavón Pereira levaba 2 anos en busca e captura para que cumpra unha condena de 41 anos de prisión por un dobre crime. Era considerado altamente perigoso e estaba incluído na campaña Os 10 máis buscados da policía desde novembro. A José María Pavón Pereira reclamábano por un dobre asasinato cometido en 2019 en Huelva, un con aleivosía e outro con asañamento, polos que fora condenado a 41 anos de prisión. Estas son imaxes da súa detención o luns difundidas pola policía. O fuxitivo vivía nunha nave de Cartalla afastada do núcleo urbano e foi arrestado cando abandonaba en vehículo a zona. Levaban semanas de investigación e localizárono grazas á colaboración cidadá. Os axentes sospeitaron do condutor porque as súas características físicas correspondían coas do fugado, polo que, tras dar alto ao turismo, lograron identificalo plenamente e xa o detiveron. En novembro de 2023, a Audiencia Provincial de Huelva emitira unha orde de busca e detención de Pavón, despois de que non comparecera no xulgado pro seu ingreso en prisión. É o terceiro detido dos 10 máis buscados desde novembro. Outra detención en Toledo, un home de 38 anos está acusado de homicidio nun bar da localidade de Cebolla. Supostamente acoitelou no pescozo outro home durante unha liorta. O arrestado ten antecedentes penais. A vítima morría cando o trasladaban ao hospital. Dúas ladroas desisten dun roubo nun piso no centro de Lugo e isto é curioso ao ver que unha cámara de vixilancia as estaba gravando.
A cámara de vixilancia no interior dun piso frustrou este roubo nas horas previas á noite boa no centro de Lugo. Vese como dúas mulleres entran na vivenda situada na rúa San Marcos e marchan ao comprobar que as estaban gravando. Son mulleres novas, ben vestidas, é dicir, o que pretenden é claramente non levantar ningunha sospeita por parte dos veciños e da xente. Chaman aos pisos para comprobar se están baleiros. Non contaban cun veciño que non contestou porque estaba na ducha. Non se percatou de nada ata que a súa muller o chamou tras recibir a comunicación da empresa de seguridade. Se aínda non hai ninguén na casa, pois, bueno, roubarán o que poidan, pero non pasará nada. Pero con xente xa dentro, o tema xa cambia moito. As dúas mozas forman parte dunha banda itinerante que puido cometer máis roubos en Noiteboa utilizando o método do esbarón, un deles na Rúa do Miño, donde levaron cartos en efectivo e xoias. Actúan sempre con o mesmo modus operandi, pois van unhas persoas de vanzadilla, tocan aos timbres, miran se hai xente ou non nas vivendas e cando non lles abren, pois tentan entrar. Creo que son xente profesional que leva cartos e xoias, sobre todo. Tras estes roubos está un grupo organizado da mesma orixe que o que desvalixou varios pisos na zona do Parque Rosalía de Castro. Acaban de escoitalo, é o momento en que un ladrón rebenta unha porta dun bar de Boiro para roubar. Despois, con toda a calma do mundo, entra, vai á caixa registradora do local e colle 300 euros. As cámaras de seguridade gravaron todo, pero como ia con máscara e luvas, semella que vai ser difícil polo momento identificalo. E buscan tamén o responsable de provocar danos en varios coches en Narón e máis en Ferrol, nin máis nin menos que lanzándolles bloques de formigón en riba. Van ver a imaxe, pero xa se poden facer unha idea da estampa. Tiran a pedra e esconden a man. El mío fue el que peor estaba realmente, porque el mío fue el que lo tiraron desde el puente, ya no solo cayó en el cristal como tal, sino que también cayó en el techo. O meu estaba no sitio do Toyota e enfrente había un 206 color así violeta cun bloque de hormigón clavado no limpio parabrisas, na luna de diante. Dous na mesma noite en Narón, non moi lonxe un do outro, e días despois un terceiro en Ferrol, na zona de Serantes, todos seguindo un mesmo patrón. Pero iso é de noite. Desde aquí lle tiraron hormigón. Eran os hormigóns que tes das vallas das obras, que clavas a valla. Me imagino que collerían de algunha obra ou de algo, cargarían no maleteiro e irían facendo a gracia por aí. Unha broma con pouca graza e que costa cartos. Lo único que me cubre es lo que es el cristal, pero lo que es el techo eso lo tengo que pagar yo de mi bolsillo y ya me dijeron que no es barato. Un ataque intencionado e ao azar. De feito, o coche de Paolo estaba ali por casualidade, por facerlle un favor a un amigo. Estaba coidando o meu can e tocoulle. El primer coche, que era un coche de alquiler, si no me equivoco, que fue el que estaba cerca de donde estaba yo, fue en un aparcamiento que tenía muchos más coches, me refiero, fue al azar. Piden colaboración cidadá para dar corresponsable ou corresponsables. Os casos de gripe comezan a baixar en Galicia, tanto en atención primaria como aos ingresos hospitalarios. Por grupos de idade, a maior incidencia está agora nos nenos e nos adolescentes. É probable que habramos alcanzado xa o que é o pico desta epidemia, non? Probablemente o primer pico, non? Porque se reproduce o comportamento do ano 2023, probablemente haya outro pico un poquinho máis adelante, non? O conselleiro de Sanidade facía estas declaracións despois de asinar un convenio de colaboración co alcalde de Ribadeo para construir un novo centro de saúde nesa localidade. Os terreos onde se localizará son titularidade do Concello e pasan agora ao Sergas. Hoxe viron a neve nas cotas máis baixas de Lugo, nevou por baixo dos 400 metros. Non callou, pero as montañas tinguíronse, Noelia, de branco. A neve sorprendía en zonas como Palas de Rei, Melide, Guitiriz ou no Alto da Xesta en Mondoñedo. Nevou pouco, pero a pouca que caeu, callou nos cumes máis altos que a media mañá aínda podíamos ver cubertos dese fino manto branco. O que si se nota é ese descenso das temperaturas. As localidades da zona centro da provincia moitas amencían cos termómetros a 0 graus. No que queda de día aínda podemos volver ver nevar, xa que
a cota de neve segue baixa, mantense nos 500 metros. Si, en Palasín nevou, pero bueno, foi pouca cousa de momento. Caía moi derretida, moi sualtiña, non cuajou nada. Baixou un pouquiño as temperaturas. A pesar que hoy cayó algo de nieve, pero hoy hizo más frío, ayer. A neve tamén chegou á provincia de Pontevedra en cotas baixas a primeira hora da mañá. Nevou en puntos como Forcarei, A Cañiza ou Covelo Mar. Si boa parte do interior da provincia de Pontevedra amenceu con este manto de neve branca que están vendo nos altos como Fontefría, pero tamén en lugares do concello da Cañiza ou do concello do Covelo, como esta aldea da Graña, onde nos atopamos. E que a neve callou por cotas de 400-500 metros, que nesta área é algo realmente excepcional. As estradas están en boas condicións, pasaron as quitaneves, botaron sal, pero ollo, se vostedes queren gozar desta neve, apresúrense, porque a partir de primeiras horas da tarde xa o tempo mellora e deixa de chover. Es una experiencia buena ver la nieve, o sea, es muy raro verla y es muy divertido, o sea, es algo muy bonito. Vimos a ver un poquinho a neve, pouco máis, despois hai que ir a traballar, así que... Hai moita, podense facer bolas de neve. E hoxe, como chovía, dicen, bueno, que a pouca temperatura que hai, a ver se ainda se aguanta algo. Tuvimos que subir a este macizo tan alto para ver os restos que quedan. Entón dixen, bueno, temos o día libre, vamos a aproveitar. Bastante máis crúas son as imaxes que deixa o temporal ao sur de California en alerta polas chuvias torrenciais que están provocando asolagamentos. Decretouse o estado de emerxencia nos Ángeles e noutros 5 condados, onde tamén hai risco de corrementos de terra polos incendios forestais de xaneiro pasado. De momento, hai 3 mortos en incidentes relacionados co temporal e xa ven que as infraestructuras están moi afectadas e danadas polas chuvias. E hoxe, xa o imaxinan, é un dos días de máis devolucións no comercio. Hai unha cada 32 segundos. Ben sexa porque Papá Noel se equivocou de medida ou porque non tivo en conta o noso gusto, Iria. Sí, pero para eses despistes de Papá Noel temos un antídoto chamado Tique Regalo que se deixou ver esta mañá para facer eses cambios ou devolucións. A xente chegou dende primeira hora da mañá para evitar xuntarse cos que están adiantando as compras de Reis e mesmo cos que xa están disfrutando das primeiras rebaixas que chegan antes de que remate o ano. Papá Noel é máxico, pero xa vai algo maior e non sempre lembra os nosos gustos ou medidas. A talla, sobre todo, os colores non acertaron moito. Un pouco corto, e pois imos ver se encontramos algo mellor. Tallas, estamos engordando moito últimamente. Una mochila y voy a cambiar de color. A mí me regalaron unha baliza, así que acertaron. Finxir que quedamos encantados cos agasallos é máis sinxelo dende que van acompañados do Tique Regalo. Hoxe é o día en que máis se tira deles, sobre todo nas tendas de roupa e calzado. Siempre como un as bajo la manga con esos tickets regalos que nos ayudan muchísimo a la hora de cambiar. Sí. Papá Noel piensa en todo, ¿verdad, Leo? Sí. A mí Papá Noel sempre me acerta, pero este ano tivemos un pequeno percance. Vimos a devolver, pero bueno, a intención é o que importa, hombre, non se lle vai facer o feo tampouco. Sí. Moitos veñen á primeira hora da mañá para non quedar sen a alternativa que buscan nestes días de intensa actividade comercial. Imos de compras, pero non de devolucións. Si, hoxe veño a comprar máis, a comprar outros regalos para Reyes. Ahora que ven Reyes e todo é pasar por aquí ou por outras tiendas. Cambios e compras de fin de ano e Reis que se xuntan ademais cos primeiros escaparates co cartel de rebaixas. O caso é non saír das tendas. O que seguro que non é preciso devolverse, eliximos ben, é un xamón. Son días de moita encarga nas chacinerías e hoxe dannos algún consello para comprar e para degustar o xamón da mellor maneira posible. É o produto do porco que máis se vende nestas datas e son as datas en que máis se vende este produto. Se multiplican por 6, casi. O xamón ibérico, sobre todo, é o que máis demandan. O ibérico, o bellota, o jabugo, o 5J. E como se distinguen? A grasa, que é un pouco máis blanca, non é tan transparente,
e sobre todo a brida que é o diferencia. Que varía segundo a raza e a crianza do animal. Tamén o prezo. O corte o ibérico de cebo anda sobre os 100 euros o kilo e o pata negra pasará dos 200. Seguinte consello, desconfiar das gangas. O bo hai que pagalo en todos os produtos que sexan. En pescado, carnes, en embutidos e todo. O bo hai que pagalo. As ofertas destes produtos así... Véndese tamén por peza para regalar, pero estes son, sobre todo, días de traballar co coitelo. O que máis demanda a xente é levalo xa cortadiño. Este xamón está bo cando está cortadiño fino e cando está cortadiño como Dios manda. Como se saborea e como é amado, está claro. Hai que cortalo ben e conservalo tamén. Poñerlle un pouco de film que quede ben pegado, que non queden burbullas de aire entre o film e o xamón, e despois cubrilo cun pano para que non lle dé a luz do sol nin nada. E se o temos envasado ao baleiro, recomendan guardalo nun sitio fresco, pero evitar a neveira e sacalo da bolsa un par de horas antes de consumilo para que chegue no seu punto á mesa. E a uns días de que remate o ano, o sector das discotecas volve denunciar que en Galicia se van celebrar dúcias de festas ilegais. Algunhas din organízanse de xeito completamente clandestino e os empresarios reclaman control dos concellos para evitar calquera risco. O fin, aínda que sexa fin de ano, non xustifica os medios. O sector das discotecas calcula que en Galicia hai organizadas 250 festas ilegais. A maioría en locais que ese día exceden os permisos, pero algunhas completamente clandestinas. Estas no tienen autorización. La fiesta es totalmente ilegal porque a lo mejor es un local sin acondicionar, por lo tanto tampoco la pueden legalizar. Entonces todo se hace evidentemente de manera ilegal, el personal no está dado de alta, etcétera, etcétera. Representan un grave peligro. As festas ilegais disparáronse tras a pandemia, agora baixaron. Hoxe saímos buscando festa, pero non atopamos entrada. Igual vamos decepcionar un pouco, pero eu quedo ca miña familia, ceamos todos xuntos, logo tomamos as uvas para a casiña cada un a descansar. Non, este ano quedamos na casa a cena coa familia e despois pois a bailar un rato con eles e pouco máis. Vamos en entrada a fruir pola noite. Eu creo que é a peor noite do ano para sair. Hai moita xente, ves, non sei, eu prefiro sair outro día. Coa miña familia xogamos a xogos de mesa, que nos encanta, tomamos as uvas, seguimos xogando a xogos de mesa. Eu traballar. Sí. E tes que traballar? Teño que traballar. Sí. Toda a noite? Toda a noite. Os empresarios acusan os concellos de deixar facer e piden máis control. Deixamos a festa e cambiamos totalmente de rexistro porque os Estados Unidos atacan o Estado Islámico en Nixeria. O presidente Trump confirma que se trata dunha operación contra o grupo terrorista en resposta ao masacre que os xihadistas están cometendo contra os cristiáns nese país centroafricano. Argemino. Así é, o lanzamento dunha ducía de mísiles Tomahawk deixou múltiples mortos no norte de Nixeria, segundo fontes da Casa Branca. O ataque foi coordinado co goberno nixeriano. O presidente Donald Trump referiuse aos membros do grupo yihadista ISIS, o Estado Islámico do Sahel, como escoria terrorista. Este bombardeo tamén ten unha lóxica política interna. Fai tempo que a dereita cristiá de Estados Unidos pide medidas contra o que considera un xenocidio cristián no país máis poboado de África. Aínda que a situación de violencia sectaria, segundo expertos locais, é un pouco máis complicada, xa que deixan mortos cristiáns e musulmáns. A semana pasada, Washington tamén bombardeou posicións do Estado Islámico en Siria. Quedan poucos días para visitar a exposición interactiva de Castelao na Cidade da Cultura. Remata o 11 de xaneiro. Tamén finaliza o ano Castelao. No Partido Popular de Galicia reivindican o seu legado como un elemento de unión e orgullo compartido máis aló das ideoloxías. Castelao é patrimonio de todos os galegos e galegas e, por suposto, dende o Partido Popular de Galicia creemos que é moi importante poñer a súa figura en valor, pero tamén fora de ideoloxías e que ninguén poida patrimonializar a figura de Castelao. Hoxe volveu unha das citas clásicas no Nadal galego para as familias con nenos. O Parque de Xogos Pazolandia celebra o seu 30 aniversario en Ourense con varias atraccións novas. Unha con 5 gaiolas que sobe ata os 18 metros, un labirinto infantil ou un circuito de coches eléctricos e tamén incorporaron un espazo tranquilo para nenos con autismo.
Bastante máis lonxe, outro parque de atraccións icónico que se viste de Nadal é o de Copenhague. A capital de Dinamarca é un dos destinos máis buscados no norte de Europa nestas datas, onde os turistas combaten o frío extremo degustando viño quente nos postos da rúa. Con estas imaxes tan invernais despedímonos, que teñan unha feliz fin de semana. Take a look at the 5 and 10. It's glistening once again with candy canes and silver lanes of gold. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store, but the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait.